Aquí estamos, boas noites, aquí cumplindo a nosa cita mensual coa lectura das enerxías do mes que entra a través dos libros. Deixademe poñer a música que sempre poño de relaxación, que é esta. Así, un pouco altiña. Boas noites, que tal estades? Que tal vos foi o mes dende a última bibliomancia? Sei que nos vimos por outros directos tamén. Moitas gracias por acompañarme e moitas gracias por vir hoxe. Se sodes novos, o que facemos neste directo é, pois iso, facer unha lectura das enerxías que se van a presentar ao longo deste mes a través de 3 libros. Un diccionario de lingua galega, que é este, o de Obradoiro Santillana, que é o meu diccionario da escola. Teñolle cariño precisamente por iso. A Ilíada, de Homero, e a Biblia, que no meu caso é unha versión da Ana Carcolunga. Dígomelo porque as traduccións difiren tamén, entonces está ben que saibades cal estou a usar. Non me atrevo aínda a implementar outros libros, pero
algún día pasará, estade atentos ás sorpresas. Despois das lecturas cos libros, normalmente acabo collendo algunha das miñas barallas e consultándolle tamén o oráculo de Kuan Yin, así que quedade ata o final e, por suposto, unha vez rematada a lectura xeral, tamén se tedes algunha pregunta concreta que facer, tamén vos fago unha pequeniña lectura, pero moi pequeniña. Estamos nunha data ademais importante porque acabamos de pasar a Candelaria, que é unha festa interesante na que se adoitan facer prediccións, sobre todo climáticas. Non sei que tal pola vosa zona. Na miña fixo sol e chovía todo a vez, así que non me queda claro se medio inverno está por vir ou medio inverno está por marchar. Pero bueno, como ata o 40 de maio non te quite o saio, pois tampouco hai problema, non? Hai que ir sempre precavidos e vestirnos por capas. Tedes no meu blog tamén un artigo pequeniño sobre a orixe da Candelaria. Non me metín a facer referencias sobre festas paganas porque sabedes que é bastante complicado. A pesar do que poidades ler por aí, é moi difícil facer este tipo de conexións. Houve moitos cambios de datas, cambios de calendario e hai moitísimas datas festas que poden confluir ou asemellarse, polo tanto, o que podemos facer é unha aproximación global de como era o sentir das persoas na antigüidade, pero non un retrato exacto e realista. Aínda así, sempre un bo exercicio. Boas noites, Amoura Bella. Non te avisa o Twitch? Está todo o Twitch. E bueno, iso, que sempre é un bo exercicio, aínda que non poidamos chegar a verdades exactas. E bueno, pois sen máis, porque non me traio nada preparado. Por certo, tamén estamos xa no ano novo chinés, xa estamos no ano da serpe, xa cambiamos, xa empezamos o ano lunar, despois da lúa nova, por se vos sirve de interese. E neste momento tamén é idóneo para comezar a plantar cousiñas segundo o Columela. Se hoxe non me preparei moito máis das cousas enerxéticas astrais, non fixen os deberes, pero dá igual, así vimos sen ningún tipo de como decir, de prexuízo, non? A hora de facer as lecturas, vimos como puros. Así que nada, sempre comezamos polo dicionario de lingua galega. Sabedes que o marei un pouquiño para eu non saber exactamente se estou por a parte de diante ou pola de atrás, e despois escollemos o azar. Lembro vos tamén que na anterior bibliomancia, xaneiro, a palabra clave que nos saiu foi todo, e interpretámoslo como ir con todo. Sei que non subín a redacción ao blog, xa o sei, non me riñades, non me tiredes das orellas, pero tamén a verdade que unha amiga unhas semanas despois escribiume dicíndome que vira a bibliomancia e díxome: sabes que, Melody, penso que na tua interpretación tamén podemos engadir que para ir con todo hai que deixar moitas cousas atrás. Non sei se vos sirve isto tamén como unha referencia para ver como foi este mes. Sei que houve xente a que lle pareceu longuísimo, ás veces xaneiro parece longuísimo. Eu particularmente sentino da longitude axeitada este ano, pero é verdade que houve outros anos que se me fixo eterno, non? Que é bastante curioso. Bueno, alá imos. Estou pegando golpes ao micro e isto non é bom para vos. Oh, vale, bueno. Callín non cebú, dícenle. Vou volamos a. É que este diccionario ten debuxos.
fun caer nun cebú. Eu non coñezo este animal. Entonces, a ver, que é un cebú? Onde está? Cebada, cebola, cebón, cebón. Cebú, mamífero rumiante que vive na India e en África, semellante ao touro, ten o pelo de cor gris, unha grande papada e unha xiva na parte dianteira do lombo. Pero como iso non me basta, vamos buscala na Wikipedia. Cebú tamén é unha cidade, por certo. Cebú é, tras Gran Manila, o centro económico e mercantil máis importante de Filipinas. Un momento, que se me cortou a música, agora comeza outra vez. Vale, Cebú. Ai, pero isto é a cidade de Cebú. Eu quero o animal. Aquí está. Cebú. Bos taurus indicus, é dicir, o boi indio. Así, sendo simplistas. É unha subespecie de bovino doméstico originario de Asia. No pasado discutiuse moito a identidade deste animal, chegando a considerarse como unha especie independente, Bos indicus, pero hoxe en día considérase Bos taurus indicus. Características. Os cebús caracterízanse pola presenza de cornos normalmente curtos, orellas caídas, xivas pronunciadas sobre os ombros e ampla papada, a pelaxe curta de cor clara, frecuentemente branca e uniforme, aínda que en algúns individuos pode estar salpicada de manchas pequenas e escuras. Pois, bueno, aquí o diccionario xa ten unha discrepancia porque nos dicía que era gris. Pero, bueno, digamos que un touro de pelaxe ou branco. Mirad que bonito este. Espectacular. Bos taurus. Como podemos interpretar isto? No, porque claro, non me foi sair vaca pinta ou vaca vermella, non, tívome que sair o touro da India. Entonces eu sempre intento que isto sexa serio, pero non podo evitar facer o chiste de que igual vos tedes que afastar de algún gurú de signo Tauro que veña aí con filosofías da India. Igual é unha advertencia en sentido literal, é unha lectura que se pode facer. En todo caso, é un animal doméstico que serve tamén de tiro e para arar, así que ben, temos que falar do doméstico, do traballo doméstico, da axuda exterior que podemos necesitar para iso. Bueno, animal de tiro, igual temos que sacar adiante algo con axuda. E inevitablemente non deixo de pensar en Tauro e en Venus. Que vos parece? Un boi. Unha enerxía así masculina, potente e doméstica. Vamos a apuntar. Ui, cebú.
Tamén é interesante porque xa que é animal de tiro e tamén se pode empregar para arar, xa que empezamos ese ciclo de sementeiras, literalmente é o momento no que se empezan a facer os traballos no campo, igual tamén é o momento de que nos vayamos arando e abrindo certos sitios para enraizar os proxectos que teñamos, todo aquilo que queiramos sacar adiante, que vai medrando durante o ano, é o momento tamén de establecelo agora. Que poderíamos decir tamén que xaneiro era o mes propicio, non? Pero en xaneiro estábamos con todas as voltas, íbamos con todo, igual agora que xa lixeiramos cousas, ou que xa as puxemos en orde, ou que xa gastamos todo o que tiñamos que gastar, todas as enerxías, todo o que tiñamos que facer, igual xa é o momento de preparar os campos. Pode ser? Podemos interpretalo así. Non sei se teñen algunha deidade asociada estes touros, que me imagino que sí. A ver. Nandi. Vamos ler a ver quen é Nandi. Que nos sirva isto tamén para coñecer. Nandi é o toro de Shiva, é o toro que Shiva monta e o porteiro de Shiva e Parvati na mitoloxía hindú. Pero Nandi non só é vehículo do deus, senón que pode considerarse o seu compañeiro, de tal maneira que nos templos nos que se venera a Shiva e a Parvati adoitan mostrar a Nandi sentado como unha das características principais mirando cara ao lugar sagrado. Chámaselle tamén Shalankayana e Tandava Talika, e a súa forma brixaba é o touro do zodíaco indio. Ao igual que Garuda, a gran águia, vehículo de Vishnu, Nandi, ao longo dos séculos, converteuse nun componente cada vez máis importante ata chegar a entrar no panteón de deuses hindús polo mesmo. Por iso, existen tamén varios templos na India dedicados exclusivamente a él, como o templo de Nandi en Yajurayo e o templo de Briadisvara en Tamil Nadu. Perdón. Simbolismo. Isto despois habería que ir a fontes moito máis concisas, fiables e traballadas, pero para ler e orientarnos un pouquiño, pois está ben, non? Nandi a veces está representado como un corpo de home con cabeza de touro e Shiva é o Nandishvara do señor Nandi. Nas pinturas aparece de cor branco, un touro que simboliza a pureza e a xusticia. A xoroba parece unha montaña coberta de neve e as súas 4 patas simbolizan a verdade, a rectitude, a paz e o amor. A súa relación con unha fertilidade ancestral leva ás crentes a visitar as súas imaxes traendo ofrendas florais, tocando as patas e os testículos da pedra. E as súas oracións tamén son para propiciar a fertilidade. Pois veña, o que eu vos diga, hai que ir sementar os campos con axuda de Nandi, e como xa sei que a maioría de nós non somos agricultores, o que temos que pensar é que cousas temos que poñer agora mesmo en marcha para que vayan medrando ao longo do ano e nos vean a dar esos froitos. Que vos parece? E logo, esta interpretación simbólica das 4 patas e tal, xa terei que comprobala. Aí non me meto porque hai moito falabarato. Hai moito fala barato e moitas citas fantasma, sobre todo no tocante ao que son Vedas, Upanishads, todo o que é tradición hindú. Hai se que andar con moito ollo. Hai se que andar con moito ollo sempre, pero nestes casos aínda máis, diría eu.
ben tamén esa cor branca que podemos interpretar, pois sí, como un momento de empezar sen mácula, de cousas de que unha cor de comezo, digamos, e tamén, pois, de claridade ou de purificación. Ás veces teño a sensación de que sempre estou a falar das mesmas cousas, pero é algo que vexo que lle acontece a moitas outras persoas que fan lecturas tamén con tarots ou con outro tipo de oráculos. Agora seguimos en Asia, porque agora ímonos a Ilíada a ver que teñen que contarnos os aqueos, os troianos, Agamenón e todas as deidades olímpicas. A Ilíada é un libro un pouquiño máis bélico, así que normalmente atopamos aquí recomendacións de forza ou de non desanimarse ou irnos á loita. Veremos que nos depara hoxe. Así que, como sempre, teño o libro aquí, vou pechar os ollos, voulle dar unhas voltiñas ata que eu non seipa. Vale, Rapsodia 3, canto terceiro, Caín, xusto, en Menelao, que di: soberano Zeus, permíteme castigar ao divino Alexandro que me ofendeu primeiro e faille sucumbir ás miñas mans para que os homes vindeiros teman ultraxar a quen os hospedare e os ofrecere a súa amizade. Dixo, e blandindo logo a lanza, acertou a dar no escudo liso do Priámida. A xente lanza a través... la ingente lanza, é que estou traducindo así tal. La ingente lanza atravesó el terso escudo, se clavó en la labrada coraza y rasgó la túnica sobre el ijar. Inclinóse el troyano y evitó la negra muerte. El Átrida desenvainó entonces la espada guarnecida de argentios clavos, pero al herir al enemigo en la cimera del casco, se le cayó de la mano, rota en 3 o 4 pedazos, y el Átrida, alzando los ojos al anchuroso cielo, se lamentó diciendo: Padre Zeus, no hay Dios más funesto que tú. Esperaba castigar la perfidia de Alejandro y la espada se quiebra en mis manos. La lanza es arrojada inútilmente y no consigo vencerle. Ben, que saco aquí en claro? Que non lle pidades nada a Xúpiter, vale? Non é o momento de pedir nada ao ceo, a cousa está na vosa man, e bueno, pode ser que se rompa a espada, pero ainda así hai que seguir, porque despois Menelao volve a cometer. Dice, e arremetendo a Paris, colle polo casco adornado con espesas crines de cabalo e retórceo e arrastra hacia os saqueos de fermosas grebas. Así que eu diría que non deixar a divinidade o que podes facer ti, non centrarnos no terreal, no que poidamos facernos inmediatamente e non pedir ou sentarnos a esperar que nos veña dado ou que nos veña un golpe favorable. Incluso pode ser que xa estemos pedindo que nos veña un golpe favorable e todo pareza que se nos torce. E iso que febreiro é un mes curto, sabes o que te quero decir? Menos mal que non vai ser un mes longo. Pero sí, mira como Menelao comeza implorándolle a Zeus axúdame e despois remata: Pai Zeus, non hai deus máis funesto que ti. Dicir, ten unha crise aí espiritual contra o pai. Así que pode ser que haxa cousas aquí para principio de mes que creamos que nos van a salir ben, que temos certo apoio, que incluso parece que todo está confabulado para que saia ben, e no transcurso algo se nos torce e imos dicir cachis. Pero non creo que iso sexa para desistir. Conectando co anterior,
igual estamos confiando moito no arado e ao final temos que acabar sachando a man, pero o caso é seguir, como sigue Menelao despois atizándolle a Paris. Que vos parece? Eu creo que a miña interpretación é maravillosa. Además, gústame esta pasaxe, porque unha das miñas personaxes menos preferidas na Ilíada, que parece que de verdad merece todo o que lle pase, é Paris. Que igual tería que releerme a Ilíada a ver por que lle collín tanta tirria, pero teño este recordo de Paris como un neno malcriado. O sea, él era pastor de ovellas, vale? Ele era pastor de ovellas, pero nun momento descobre que non, que era adoptado e que ele en realidade era fillo de Príamo, non? E despois pasa todo o rollo con Helena, Entonces, pasa de ser pastor de ovellas a ser un príncipe malcriado. Entonces ven Héctor da batalla, non? E atopase a Paris aí poñéndose florecitas no pelo e facendo, sabes, non está o que ten que estar. Pois é un pouco como esta anécdota que se conta da Guerra Civil, non? Que estaban como ali uns cantos máis de festa e chega, creo que era Miguel Hernández, non? Que chegaba do frente e chamoulles a todos de todo, en plan de que estáis aquí, non estades a vosa loita que hai de cañas, pero que estades de coña. Pois o de París é un pouco así. Porque os tempos poden cambiar, as tecnoloxías poden cambiar, as leis poden cambiar. As leis poden cambiar, pero os seres humanos non. Da igual no transcurso dos séculos. A ver, que me di por aquí a Moura Bella. Nandi é un Vahana e os Vahanas simbolizan ou complementan a enerxía ou o carácter da súa deidade, neste caso Shiva. Entonces, para facer a interpretación concreta, habería que meterse un pouquiño máis a Shiva, non? E velos en conxunto. Pero como eu aí sí que non controlo moito, non podo facelo correctamente. Sí, está ben que o digas, que así aprendemos todos. Que pasa que eu aquí, a interpretadora das cousas, non está tan preparada como para meterse a... Non, por que fun a buscar se hai algunha deidade tal? Por curiosidade, porque interpretación correcta simbólica non podo facer. Así que eu só me podo quedar co significado de touro e cebú, pero quen queira ir a explorar un pouquiño máis ou coñecer un pouquiño máis, pois tamén pode, pois, iso, investigalo como Nandi e como Vahana de Shiva, e como nos di aquí Ana Moura, veñen a completar a enerxía ou carácter desta deidade. Rapsodia terceira. Boas noites, estáis. Chegas no canto terceiro da Ilíada. Menelao que lle pide a Zeus que o axude aquí a darlle de hostias a Paris e non o axuda porque lle creva a espada na metade da pelexa. Estaba eu contando que Paris é unha das personaxes que peor me cae en toda a Ilíada. Bueno, en realidad caeme mal case todos, pero o que peor, Paris. E o que mellor, Héctor. Creo que é moi cliché, ¿no? Creo que lle pasa a todo o mundo. É que eu nunca entendín a admiración por Aquiles. A min Aquiles parece unha persona deplorable, pero peor é Paris. Entón, estábamos a decir, porque primeiro saliunos como palabra clave cebú, que é un touro da India, entón fun a buscar a deidade asociada, que é Shiva, e decíanos a Moura Bella, moi correctamente, que Nandi, o touro de Shiva, ven a completar a súa enerxía ou carácter da deidade.
E ata aí podo interpretar. E o que viña a decir é que probablemente este mes é o momento ideal para comenzar a asentar e preparar a terra, non? Xa que na miña cabeza o que teño agora mesmo é un touro abrindo a terra co arado. Problema que o mellor estamos deixando cousas a petición de pedir a divinidade ou estamos agardando con moita ilusión que todo vaya ben. É probable que cara a metade do mes ou cara a final pois se nos rompa a espada de Menelao, pero non hai que desistir porque Menelao seguiu dándolle aí tremenda paliza a Paris. Entonces, digamos que a pesar desa pequena dificultade que se nos pode presentar, pois temos que seguir con constancia. Constancia, pois, sembrar, plantar e sacar calquer cousa adiante require constancia, de paciencia e de non deixarse derrotar facilmente. Tamén hai que saber cando hai que parar, pero o tema de agora non é ese. Entón, finalmente, imos pasar á Biblia, a Ana Carcolunga. Teño aquí, voulle dar un par de maneos. E abrín así ao tolo, que hoxe non marei as páxinas e fun caer nun sitio ben bonitiño, porque fomos caer ao libro de Salmos. Caímos no Salmo 48, versículo 2, grande é Yahvé, moi digno de alabanza, na cidade do noso Señor, o seu monte santo. Belo promontorio, alegría de toda a terra do monte de Sión, nos confins de Aquilón, é a cidade dun gran rei. E o título do salmo é Canto á liberación de Xerusalén. Grande é Yahvé, moi digno de alabanza, na cidade de noso Señor, o seu monte santo. Vou apuntar, ¿eh? Grande es Yahvé y muy digno de alabanza, y en la ciudad de nuestro Dios su monte santo. Bello promontorio, alegría de la tierra, el monte Sión en los confines de Aquilón es la ciudad del gran rey. Dios en sus alcázares se dio a conocer como ciudadela. Contando en que xa sabemos agora que Yahvé foi un falso profeta. Sí, bueno, tanto como falso profeta eu non diría, pero sí unha das outras deidades que había ali, e non a única. Un pouco bastante celoso, señor. Non vos estou a descubrir aquí a América. E como podemos interpretar isto? O sea, que primeiro Menelao apela a... A ver, vamos pola secuencia de feitos esta noite. Primeiro Menelao apela a Xúpiter. Despois, chámalle desgraciado a Xúpiter. E agora, volvemos a grandes Yahvé é moi digno de alabanza. Digamos que Yahvé e Xúpiter poñámoslos por equivalentes. Na cidade do noso Deus, o seu monte santo. Pois nada, iso é que vai vir a primavera e que hai que disfrutar de paseos polo monte e ir poñernos en conexión coa natureza. Non, perdón polo chiste. Eu as bibliomancias quería facelas solemnes e non son capaz.
E o seu Monte Santo... Non, en serio, sí que penso en paseos pola natureza, e o seu Monte Santo. Igual é un sentido moi literal o que lle estou a dar, pero non vexo outra maneira. Sí que é verdade que as montañas teñen iso de fermoso cando as subes, non? Cando estás no cumio. Pero subir ao cumio e disfrutar da paisaxe e de estar allí, pois require precisamente un camiño de esforzo. Depende da inclinación da montaña, depende da abrupta que sexa, depende do clima, da altura e de moitas cousas. E cando subes ao cumio non é garantía de todo que teñas abón de oxígeno para disfrutar da paisaxe. Pero polo que sexa, os seres humanos temos inclinación a querer subilas e a querer contemplar e a poñer os bancos máis bonitos do mundo sobre os cumios das montañas, porque son non só Sion, senón todas as montañas lugar de unión coa divinidade. Estamos máis preto do ceo, por iso se facían os zigurats. Será iso porque os seres humanos queremos subir todas as montañas? Non o sei. Igual as queremos subir porque non nos queda máis remedio. Porque nos tapan a vista e necesitamos saber que hai máis alá. Entonces, polo tanto, pode ser que este mes tamén haxa algo que nos nuble a vista, que non la tape, que non nos permita ver con claridade, que digamos, teño que ir do outro lado, pero non vexo como. E iso que se me presenta diante é unha inmensa mole de traballo, sudor, vaguas, cansancio e asfixia. Pero vou ter a miña recompensa se a subo. E se chego ao cumio, e se miro máis alá, saberei exactamente no lugar no que me encontro. Un pouco como Dante, que algo de montaña tiñan que subir tamén. Pode ser, vamos a interpretarlo así, porque non se me ocorre outra maneira. Pero tamén quedemos con isto de sair á natureza, que se me ocorreu en primeira imaxe, que sei que é un pouco literal, unha interpretación incluso un pouco naif, pero por que non? Igual levamos unha boa temporada sen sair, viñeron moitas borrascas, o tempo estivo feito unha merda, igual non tivemos tempo, un traballa moitísimo. O sea, quero dicir, agora no inverno non vas traballar, levantaste de noite, volves de traballar, volves de noite, os mediodías pouco tempo para disfrutalos, pois ao mellor é o momento de empezar tamén un pouco a sair á natureza, paseo polo monte, pola montañiña ou o que sexa. Remata a temporada de caza, así que podes seguir con tranquilidade polo monte sen medo a escoitar tiros, ou que saian xabaríes da nada perseguidos por xaurías de señores con escopetas. Así que teñamos iso tamén, sexamos conscientes. Tamén o digo porque hoxe tivemos unha tarde ben bonita. O sea, aquí non fixo un día espléndido, fixo algo de sol, un pouquiño de calor, pero hoxe a noitiña, cando caía o sol, estaba todo tan parado, tan quieto, que me deu a impresión de que había moito tempo que non viña eu así que non sentía ese repouso que hai en certos anoiteceres. Non sei explicárvolo, vale? Pero sei que é unha sensación que adoito ter por esta época, que sí que parece que te chama como a salir, que parece que todo está como en repouso, pero alegre. É un repouso alegre. Non é como cando sintes que todo está calmado, pero que vai haber unha tormenta e que hai algo revolto que se aproxima. Non, unha tranquilidade. É unha tranquilidade diferente. Eu non vos lo sei de explicar, non vos lo sei de escribir, pero sei que existe e sei que hai que disfrutala e hai que obrigarse a disfrutala. E hoxe, pois, polo que sexa, non fixen ese parón de disfrutala e podía. Entón, xa o digo máis persoalmente,
teño que intentar disfrutalas, porque esas sensacións non se dan todos os días, non todos os anoiteceres son iguais. E ahora estou a sonar así como un pouco mística, New Age rara, pero como persoa que teño a casa rodeada de campo. Teño as ovellas por un lado, teño as galiñas, ás veces, as miñas galiñas, cando queren, deciden que salen do galiñeiro, porque sí, porque atoparon un sitio por onde sair e pois non hai maneira de que tal. Entonces, podo dicir, son testigo de que hai momentos no ano, na época, hai certas horas do día que son diferentes no mes, durante os meses, e non é só pola luz, é que hai unha tranquilidade diferente ou un ruido, un silencio diferente. É iso, ese silencio que queda nesa hora azul, cando hai luz, pero xa non hai sombras e tal, é diferente. E ademais todo recende diferente, home, normal, porque agora empezar tamén a ver os primeiros agromos de cousas e notase. A ver, que meditáis? Bueno, estar na natureza non é baladí, reconéctate co entorno e tamén extrapolable a que observemos o entorno para logo alzar e saber o que pasa. Pode ser un camiño pola natureza que intenta subir a montaña tamén. Entonces, bueno, creo que así polo xeral este mes pode presentar certas dificultades, sobre todo cara a partir de mediados, cara ao final, pero que esas dificultades, ese subir a montaña, vai nos traer unha visión máis ampla das cousas, unha panorámica máis ampla, e vai nos compensar, aínda que subamos esgotados, aínda que fagamos un esforzo titánico. A recompensa está. Ben? E agora, como sempre, sacamos a Kuan Yin. En serio, estou agora un pouco molesta de non ser capaz de verbalizar ou explicar mellor que son esas sensacións que digo que eu estas noitiñas sinto. Porque claro, non é o mesmo esta noitiña dun día semi-invernal pero semi-primaveral que unha noite na que de verán, de agosto ou de xullo que te atronan os grilos, por exemplo, unha sensación diferente, é un silencio diferente. Me parece mentira que un silencio pode ser diferente, porque o silencio é silencio, non? Pois non, o silencio non é sempre igual. Vale, vimos. Xo prometo vos que non o fixen a ver. Confía no teu camiño, póñote unha e outra vez no teu camiño da vida ata que te decates de que a paixón do teu corazón tamén é a miña paixón por ti. Confía no teu camiño e confía no que che gusta. Ui. Un confía no teu camiño que nos ven a confirmar máis ou menos a interpretación que vos din eu agora da montaña. Un confiar en que ao subila veremos todo dende outra panorámica, obviamente, ampliando a mirada, ampliando a perspectiva, o contexto, a xeografía, vendo que hai máis posibilidades de camiños que se combinan, outras opcións que están aí, e sobre todo que a mellor agora non vemos porque temos
esa montaña que non nos deixa ver, que ao mellor, pois mira, dirades, pero montaña, a que te refires con montaña? Pois cando ves demasiados impedimentos para sacar adiante algo. Poñamos, por exemplo, ou poñer un non sei se poñer este exemplo, non sei se é abondo claro, pero poñamos por caso que queres escribir unha novela e ao principio ese romper o papel vaiche parecer literalmente unha montaña. Ese poñerte e iniciar o primeiro paso. Por qué? Porque ves problemas de tempo, incluso persoas ao redor que ao mellor non entenden o espacio que necesitas e que che resulta dificultoso poder coordinarte con elas. Eu que sei, pagar as facturas tamén é algo que nos adoita agobiar, que non vemos como sair para adiante, cando te rechazan en moitas cousas, cando non sabes, estábamos facendo un símil de escritor, pero bueno, xa me fun polas ramas, que decir, todas esas cousas que non nos deixan ver que hai algo ao que podemos acceder, que podemos facer, que podemos continuar. Case cando estás como nun estado moi depresivo, donde todo che parece un problema e un impedimento, e sintes que non podes avanzar, porque sintes que non tes as ferramentas, porque non sabes por onde ir, porque simplemente non ves. Pois a iso me refiro. Figuradamente esa é a montaña que tes que escalar a pereza, tes que escalar a procrastinación, tes que escalar eses sentimentos de sentirse inútil ou non suficiente, ou o sentimento de non sei suficiente para facelo, que cousa que tamén se pode presentar moitas veces nunha empresa, cantas veces se presenta un problema e hai que sacar un proxecto en grupo adiante e dis, pero é que non temos maneira porque non temos, que te obcecas en que non podes e non podes porque te falta de todo, porque é como a típica persoa que inicia un hobby pois empeza a calcetar e faltanlle todas as lanas para poder facer algo, entonces xa non fai nada, aínda que teña un ovillo. Ou a persoa que quere empezar a pintar e ten 3 colores e di, pois non pinto porque só teño 3 colores e necesito 50. Entón faz como unha montaña, todos son problemas que non che deixan avanzar, pois hai que confiar en que pouquiño a pouquiño, en que cando empezas con 3 colores e sigues, pois ao final vas aumentando a colección ou que vas aumentando as lanas porque vas avanzando nos traballos ou que vas adquirindo máis como se di, máis destrezas, máis coñecementos, que en realidade todo está aí, ao mellor está a túa disposición, pero simplemente non cho deixa ver esa montaña de cousas que pensas que che impiden avanzar. Nada, deixa que esa é un bot. Que non nos excusemos, que fagamos o que poidamos co que temos no presente. Efectivamente. Estáis sempre resumindo as miñas parrafadas. E non te fai falta un xerpa, que cos teus 2 pés podes subir. Que non creo que vaya a subir ao Everest. Así que tranquilidade e confianza. Bueno, pois creo que anda aquí a lectura de hoxe, non? Confianza, ir pasiño a pasiño, resumas porque te escoito e te entendo o que dis. Momento de iniciar proxectos, momento ou de non inicialos, de retomalos, de preparar esas terras baldías para que vayan dando froito durante o ano
non decaer cando nos veña unha adversidade. Pode ser que, pois iso, nos rompa a espada, pero temos que ter recursos, temos que ter plan B e confiar nese camiño, ainda que nos parece que temos un obstáculo insalvable, pasiño a pasiño ir tirando, e iso parece que é o que se nos presenta en febreiro. Sei que non soa así moi alentador, pero ninguén está libre, non estamos libres na vida destas cousas, non? Pero o resumo require desaparrafar. E como sempre, esquecime do Lenormand. O Lenormand tamén ten unha carta cunha montaña, por exemplo. Ai. Eu, por exemplo, isto que dixen dos artistas ou das persoas que queren iniciar algo e non o inician porque din que sempre lles falta algo, vexo moito ao meu redor e a todo mundo lle digo: faino, pouquiño a pouquiño, empézao e non te agobies polo que falta ti cos recursos que tes, porque un cando é principiante en algo sempre ten a sensación que lle falta algo para facer as cousas máis correctas ou máis perfectas. E o único que che falta é experiencia. Volvo a poñer exemplo de artista. Cando eres principiante e só tes 3 colores, pensas que non podes facer mellores cousas porque só tes esos 3 colores. Pero en realidade, cando despois adquires a técnica e moitísima experiencia, aínda que teñas 500 cores na túa paleta, é posible que fagas maravillas só con 2. E a única diferencia que hai entre ese principiante e ese artista consolidado é a experiencia. Entón, moitas veces agobiámonos con que nos falta isto, nos falta o outro, e o que faltanos realmente o máis importante, que é poñernos e ir á práctica. E ir adquirindo a experiencia e a técnica. Sempre poño o símil de artista pola miña formación, non entendo mellor iso, pero pasa o mesmo ao escribir e pasa o mesmo ao sacar un plan de negocios, pasa o mesmo cando eres bo cociñeiro. Mira, cando se cociña nunha casa, cando empezas a cociñar, sempre che faltan ingredientes. Cando xa levas 20 anos cociñando para 4 persoas ou para 5 na familia ou o que sexa, con unha pataca faz... bueno, igual estou exagerando un pouco, vale, pero entendedesme, é unha hipérbole. Con unha pataca daslle comer a 20 e quedan todos contentos como se estiveran nunha estrela Michelin. É un pouco exagerado, pero é a boa cociñeira que sabe sobrevivir cos 4 recursos que ten no frigorífico, saca unha comida adiante, non? E a única diferencia que hai entre a persoa que sempre lle falta un ingrediente, que sempre está agobiado porque falta isto para que todo fora perfecto, e a que apaña calquera cousa con 4 ingredientes que ten no frigorífico, son os anos de experiencia e a fartura, porque haberá algo que farte máis que ter que pensar todos os días que facer de comer e que non se protesten os da casa. Eso, para min, é unha das peores torturas. O inferno, estou segura que é ter que cociñar todos os días. Sabes, ser aí as criadas dos demos, facéndolles sopa de ollos de sapo todos os puñeteros días e pensando que vas facer ao día seguinte. Eso, seguro que unha parte do inferno é esa. E Dante non o escribiu porque Dante era home, pero se fora muller, estou segura de que unha parte do inferno iba a consistir nas cociñas de Satán. Boas noites, Amoura, bella.
Bueno, vou sacar estas dúas cartiñas e xa imos rematando tamén a bibliomancia. Estáis que está de acordo. Oi, salironme dúas cartas xuntas. Isto non sei. Estas non pode ser. Dame víbera de que saquei o que non era. Cabaleiro e compromiso. Bueno, en consonancia coa lectura de hoxe, eu diría que efectivamente hai que ter... Bueno, saliume primeiro o cabaleiro e o compromiso. Un compromiso con esa viaxe, con ese camiño, con eso que emprendamos, co que queiramos aprender, a donde queiramos ir, compromiso, e non decaer, aínda que non vexamos o camiño, estamos comprometidos con el. Parécevos? A mí paréceme. Vou anotalo, cabaleiro e compromiso. E aquí vou dar eu un consello tamén de consellos dou que para min non teño, que conste. Sí que é verdade que o compromiso con algo é importante. É importante porque vivimos nun mundo no que é bastante... A ver, no mundo... Non agora, non creo que agora sexa especialmente difícil chegar ás cousas que nos propoñemos con respecto a hai 100 ou hai 200 anos. Claro que as cousas que nos propoñemos son diferentes e as expectativas que temos as persoas de hoxe son bastante diferentes ás que tería unha persoa no século XVI ou no XVII ou no XVIII, no que fora. Pero sempre require de certo compromiso para non deixar a primeira de cambio. Parece moi evidente isto que digo, pero hai persoas que lle pagan a alguén 50 euros hora para que che diga o mesmo, Bueno, ata aquí a bibliomancia de hoxe. Se queredes que vos saque algunha cartiña, pois xa sabedes, supoño que non sei se estáis quere o seu oráculo de Kuan Yin. E se non, pois xa vos digo, podedes facer algunha pregunta o que queirades. Podes sacar unha carta de Kuan Yin para Ana sen que sepamos nada nin nada, só un agarimo de Kuan Yin para ela. Non sei se lle gustará, pero bueno, saco a e non digo nada, digo yo a ela. Aunque non o pediu, non sei se quererá. Dame cousa. Pareceme ben que sexa o noso bo presaxio para ela, pero por privado. Vale. Teño, Voume sacar unha para min.
Anda. Vale, para min saiume curación kármica. As almas feridas necesitan curación, non castigo. Suaviza o teu corazón e cultiva a boa vontade. Non tes que preocuparte polo funcionamento da xusticia divina. Proporciona un equilibrio perfecto en compaixón e sabiduría. Todo está ben. Bonita, sí. Sacoche unha tais, sempre queres unha, non te podes deixar sen ela, pareceme que falta algo se non te saco. Vale, saiuche paciencia. Son unha paciencia nacida na sabiduría, porque sei o que serás. Espero a túa disponibilidade. Nunca me cansarei de alentarte a creer en ti. A túa alma está na miña man. E bueno, sen máis, creo que ata aquí sí a bibliomancia. Como non a mala. Sí, é que este oráculo é bonito, sempre ten unha palabra de compaixón. Sei que non saquei o tarot, non saquei este, non me atrevo, e non me atrevo porque hai xente con moitísima experiencia facendo lecturas de tarot, e eu creo que podo ler para min, podo facer así algunha lectura por privado, algunha amiga ou se alguén mo pide, pero non me sinto eu coa seguridade suficiente como para facervos unha lectura ben completa e como se debe co tarot de Marsella ou co tipo Marsella, co Rider White ou xa sabedes. Entonces, por iso normalmente son bastante reticente a sacalo. O Lenormand pareceme que pode darse un sentido máis literal. Este pareceme que require moitísimo máis, que necesito moitísimo máis traballo con ele. Entón non sei por que teño máis respeto nese sentido. É un pouco tontería porque tamén lle teño respeto a sacar algunhas as palabras ao azar e despois ter esta responsabilidade de facer unha interpretación, de intentar non proxectar demasiado de mí mesma, aínda que iso é imposible. E ao final sempre intentar facer algunha pequena recomendación que acaba sendo pois totalmente naif. Penso que deixa ao descuberto bastante. Eu sinto que deixa bastante ao descuberto todas as miñas carencias. Ou eu sintoas aí pululando, pero tamén son esas mesmas cousas que me fan intentar aprender cada día un pouquiño máis ou intentar pois traballar certas cousas como a comprensión, a empatía, o entender ao ser humano e ao final pois que lle queredes. Eu sendo, non me gusta dicilo, pero creo que forma tan parte de min isto de ser historiadora e estar en contacto coas correntes de pensamento, coas interpretacións simbólicas, que ao final todo está unido, sabes? Todo forma parte do todo. Non sei por que estou a decir estas cousas, supoño que necesitaba dicilo. Só vai ao teu ritmo e como te vayas sentindo cómoda. E iso, supoño que necesitaba decilo, porque tamén sei que por aquí hai xente véndome que anda máis metida neste mundo, non? E pode dar
visións moito máis profundas, pero bueno, isto é tamén unha comunidade, estas lecturas tamén facémolas así un pouquiño en conxunto e tamén a quen que sirva a que no ve, sobre todo para pois iso, traballar certas cousas, intuicións, maneiras de interpretar. Hai moitas maneiras de tomar isto. E gústame aclaralo de vez en cando porque hai moita confusión tamén co tema dos oráculos, coa maneira en que unhos os venden, coa maneira en que outros os interpretan, co uso e abuso que se fixo deles durante anos e se sigue facendo. O sea, que, por exemplo, se entrades a TikTok é unha risa, o a xente que che tira así as cartas en sí ou non, por céntimos que requiren para aceptar cada pregunta, ¿no? Entonces, pero, sen embargo, é un tema moi bonito porque é unha maneira tamén de exploración persoal, de coñecemento non só persoal, senón tamén do ser humano. Eu creo que hai un ser humano, un universal de ser humano, pois como dixen, non? Que poden cambiar as tecnoloxías, poden cambiar as culturas, as maneiras de vestir, podemos vivir nun momento máis de paz ou en momentos máis bélicos, pero as pulsións, aquilo que move ao ser humano, aquilo que fai que te ergas cada día, o ánimo de trascendencia a partir tanto pois, tanto de ter fillos como de dedicar algo no mundo, plantar un árbol, escribir un libro, pintar un cadro, o que sexa, está aí e é unha constante, ese constante do ser humano, de que non podemos evitar ser como somos. Os celos, os odios, e as envexas, está aí, é universal, opera en nós todo o tempo tratamos de contelo de diferentes maneiras. Creo que este tipo de traballo cos oráculos pois axuda tamén a viaxar por estes mundos. Sí, eu sempre digo, hai un escalón que é o material e o literal, e despois hai outras escalas e cada un vai ao seu ritmo e cada un interpreta a súa maneira, coas súas linguaxes simbólicas, cos seus coñecementos e coa súa experiencia de vida. Entón, creo que é interesante. Sí, eso, pero a autoexploración, ao final a autoexploración, coñecerte a ti mesmo tamén fai que coñezas os demais e que poidas comprender moito mellor a maneira de actuar de outras persoas, aínda que che resulte non sei como dicilo, aínda que che provoque moitísimo rechazo a maneira en que actúa unha persoa porque é extremadamente envexosa. Pero coñecerte a ti mesmo e coñecer como ti tamén podes pecar de envidia fai que entendas mellor todas esas pulsións. Entonces, non é só un camiño de autoexploración e autocoñecemento, senón que despois ten o seu reflexo en como ves o mundo e como entendes as cousas que se moven ao teu redor. E o mellor é un pouco máis difícil comezar directamente polo exterior, cando todo o coñecemento do que é un ser humano telo ti e por ti. Boas noites, Sandra. Chegas un pouco xa cando nos marchábamos. Estou de acordo, de feito ten que ver co que dixeron as cartas. Pois sí, tamén podemos velo así. Nada, despois desta parrafada naif, superficial, pois non sei que máis decirvos. Nada máis, chegamos ao final da lectura bibliomántica. Saneigo chegou un pouco tarde, así que voulle facer un resumo pequerrechiño. Lembrade as enerxías deste mes. A palabra clave foi cebú, que é un animal,
un touro da India, é un animal que acompaña a Shiva, complementa a súa enerxía. Isto teríamos que investigalo cada unha de por nós mesmas, porque sabedes que eu non controlo exactamente todo o panteón indio como para poderlo explicar en profundidade, pero podemos quedarnos con esa imaxe de touro, de animal de tiro, que tamén non só animal de tiro que move carros, senón tamén o que hará a terra, porque ademais isto agora mesmo iniciamos ese momento das sembras, empezase a cultivar de novo despois durante o parón do inverno, así que momento de establecer non, o que queríamos sembrar, semear, o que queríamos que este ano dera froito, xa o tiñamos que ter seleccionado, xa temos que saber cal era o cultivo que queremos cultivar. E agora é o momento de preparar a terra para il, de preparar o que nos sexa necesario, o que se requira para poder comezar eses novos proxectos, porque agricultores todos non somos. Despois, a Ilíada veunos a decir que sí, olliño, podemos creer que todo vai ir ben e que temos como sorte e axuda divina, pero en realidade non. É posible que atopemos dificultades cara a mediados do mes e cara a finais, que estas dificultades veñan dadas en, pois, ao mellor, a Menelao rompe a espada, non? Pois que se nos fastidie algunha cousa importante, algún obxecto importante, pois quen dependa do coche, o mellor o coche, quen dependa, pois, o que sexa, o mellor temos certos problemas materiais, aínda así temos que ter plan B, Menelao non se deixa arrastrar pola desgracia e segue na súa loita, e así nós temos que seguir e temos que confiar, ir pouquiño a pouquiño no camiño que establecimos, aínda que non poidamos ver con claridade toda a paisaxe. Posible que nos enfrentemos a unha montaña de cousas que non nos deixan ver o horizonte, ese horizonte que establecimos, o lugar a onde queremos ir, e ao mellor decimos, Dios mío, isto é insalvable, non podemos subir por aí, pero efectivamente sempre que subimos unha montaña temos de premio esa clara perspectiva co que imos ver as cousas. Creo que febreiro vai ser a nosa montañiña do ano, e despois de febreiro pode ser que teñamos máis amplitude de miras. En todo caso, hai que confiar. E como dixo Kuan Yin, ela sempre nos volve a poñer no noso camiño, confiemos no que nos gusta e vayamos con iso cara adiante pouquiño a pouquiño. E ese é o resume. Tais que lle preguntou a Sanego se quere unha carta de Kuan Yin, e Sanego que non contestou ainda. Se non, imos vernos, pois, xoves que ven, vémonos no directo de sempre, ás bravas. De que falarei non o sei, probablemente será de calquer cousa sen preparar. E, mentras tanto, pois, sede boiñas, moitas gracias por estar e por acompañarme. E nada, pois iso, vémonos os xoves.